dos tempos escrupulosamente. Agora é a quenda de Ana Prieto Rodríguez, que vai vir subindo tamén por aquí a miña dereita. É graduada en Estudis Globals, que curso en Barcelona e en Brasil. Ten tamén o grau profesional de violonchelo. Desde a pandemia forma parte da Asamblea Cultural Galega de Barcelona, que funciona desde principios do século XXI, desde o Ateneu Roig do barrio de Gracia, aquí que dicía Carlos, de Barcelona. Vai nos contar ela un pouco como integrante novísima que é e tamén un pouco tamén como representante da Asamblea, porque constame que fixo ese traballo tamén en conxunto cos colegas da CGB de Barcelona. Pois grazas, Marta. A verdade que é tamén unha honra e un placer estar aquí hoxe, especialmente estar nesta mesa na cal 3 dos 4 integrantes somos de Melide, que vivo a terra do medio. Bueno, pois sí, como dicía Marta, eu son de Melide, pero hai xa 5 anos que vivo en Barcelona. Formo parte da CGB, que é a Asamblea Cultural Galega de Barcelona, que é unha entidade que naceu aló polo 2012 como alternativa ao asociacionismo galego tradicional que viña vendo en Barcelona e que sigue existindo, ainda que só as reminiscencias, pero sigue existindo. Entón, pois, bueno, un pouco neste contexto, a CGB naceu como unha alternativa, e tamén como un espazo aberto, crítico e creativo, con un compromiso social e lingüístico coa cultura galega, pero tamén coa catalá, así que hai moitas persoas que se achegan, que pois non necesariamente teñen ninguna vinculación familiar ou de ningún tipo coa cultura galega, pero que se achegan a nós pois porque lles gusta o que facemos ou porque sinten interese pola nosa cultura. Entón, bueno, por explicar un pouquiño como funciona, pois a CGB é unha entidade autoxestionada, cunha estrutura horizontal, bastante, pois, bueno, eso, como horizontal, moi autoxestionada. Entón, eso tamén implica que en certos aspectos sexa un pouco precaria. Como tal, non temos un local en propiedade, cousa que difire de moitas asociacións. Entón, bueno, pois a nosa sede física sitúase no Ateneu Roig, que é un centro sociocultural do barrio de Gracia. Entón, nese centro compartimos espazo con outras asociacións, como é a Asociación Palestina de Cataluña, asociacións de veciñanza do barrio e outro tipo de asociacións cataláns ligadas a diferentes cousas. Entón, bueno, un pouco pensando no contexto desta mesa, nos desafíos e nas propostas que podía poñer sobre a mesa, bueno, penso que hai como dúas cousas importantes a destacar como desafíos que teñen que ver especialmente co feito de que veña dende Barcelona a falar isto, a propoñer aquí ideas, non? Entón, bueno, un desafío moi importante penso que é o feito da autoestima cultural, que creo que é un concepto que é bastante relevante en todo o tema da lingua e da cultura, e que viaxando e vendo outras culturas e sobre todo outras linguas minorizadas e culturas minorizadas, pois adquires un pouco esta consciencia de que realmente o que nos falta é moita autoestima cultural e nos falta, pois, innecesariamente, porque non deberíamos tela, esta falta. A raíz de isto, pois, bueno, o problema da emigración, que considero que tamén é un desafío importante, que xa é algo, parece casi intrínseco da identidade galega e que non debería. Entón, bueno, falo do desafío da emigración coa súa consecuente perda de falantes ou consecuente desligamento da identidade galega. Entón, bueno, un pouco dende esta idea, veño para presentar aquí algunhas iniciativas ou propostas que levamos a cabo dende a CGB que funcionan bastante ben e que considero que poden ser un paso importante en conseguir a promoción da lingua e da cultura. Entón, en primeiro lugar, quería explicar un pouco o proxecto da Biblioteca Sabela Labraña, que é unha biblioteca en galego que ten a súa sede física no Ateneu Roig, na CGB,
pero que, ademais de funcionar como biblioteca ao uso onde podes emprestar libros, pois tamén aglutina diferentes proxectos, entre eles un clube de lectura que funciona semanalmente durante todo o ano, no cal se reúnen persoas que len en galego e que queren compartir as súas inquedanzas. Ademais do clube de lectura, tamén está o proxecto Casos e Cousas, que é un proxecto que desenvolven dúas persoas bastante importantes ou que, con moita actividade dentro da Asamblea, que son Anxo Baranga e Loli do Pazo. O proxecto Casos e Cousas é un proxecto de contacontos en galego e en catalán, que se levan por diferentes bibliotecas públicas de Barcelona, así como de outras zonas da área metropolitana. É un proxecto de contacontos especialmente pensado para a infancia, entón non pensado especificamente para a infancia ou para crianzas galegas. Quer dizer, é un proxecto que en este sentido é moi ambicioso, penso, non? A nivel de interculturalidade e de poder chegar a un público que xa de por sí é difícil de chegar, pois imagínate nunha lingua estranxeira, como é o galego para eles. Ademais destes dos proxectos, pois existe tamén o proxecto das Letras Galegas Vivas, que celebrou a súa segunda edición este ano, e que nace como coa vontade de poder ofrecer, de facer esta homenaxe que se celebra as Letras Galegas, pero a unha persoa que estea viva, un pouco coa idea de que as homenaxes se teñen que facer en vida, non? Entón, o ano pasado o premio foi para Luz Fandiño, este ano o premio foi para Margarita Ledo, a quen se lle outorgou o mes pasado, o pasado 26 de abril, en Barcelona, despois da súa proxección de Nación nos cines Maldá de Barcelona. Este é un dos proxectos que conforman esta asamblea, un dos moitos, porque teño que dicir que a verdade é que a actividade é increíble, cada vez hai moita máis xente que se achega a nós, xente con ganas de facer cousas e de estar moi activa, entón, hai moitos colectivos dentro deste paraguas que é a CGB. Outro deles, que non forma directamente parte, pero, poderíamos decir que sí, é o grupo Furafollas, que é un grupo de teatro en galego que nace no 1996 en Barcelona e que dende entón ten prácticamente actividade ininterrompida con obras de teatro íntegramente en galego e en catalán tamén por Barcelona e diferentes puntos de Cataluña. Gustaríame destacar dous proxectos, o último, que é un dos últimos proxectos que están levando a cabo, que é o proxecto Movendo os Marcos, que é unha obra de teatro en catalego, aquí queda o termo, e tamén a proxección da recén estreada película Antes de Nós, de Castelao, que se estreou o ano pasado nos Cinemas Girona, tamén un dos cines máis míticos da cidade, estreouse en versión original en galego, subtitulado ao catalán, e con unha prefunción que ofreceu Firafollas. Entón, despois, xa movendo para a seguinte proposta, quería falar un pouquiño do Primavera Son, que é un festival, unha festa, igual, un festival é o Presumo do Galego, que eu tamén fun, de feito, no instituto, pero non, de momento non chegamos a tanto, pero o Primavera Son é unha festa que se celebra unha vez ao ano, sole coincidir cos Días das Letras Galegas, ou máis ou menos cae por esta data, e, un pouco o objetivo é promover a cultura galega e celebrar o Día das Nosas Letras, pero, tendo moi en conta que é un día de celebración e que a festa é tanto para a comunidade galega como tamén para a xente do barrio. Entón, o esquema un pouco da festa inclúe actividades como literatura, música, danza, teatro, obradoiros de baile, por exemplo, de iniciación ao baile tradicional. Gustaríame destacar que este ano a festa celebrouse na Plaza del Poble Gitano, que é unha praza que, como o seu nome indica, se sitúa no centro dunha zona onde vive unha das comunidades xitanas de Barcelona.
Entón, bueno, destacar que é verdade que foi unha interacción moi interesante co pobo xitano durante os pasos previos á festa e no propio momento da festa. Estiveron moi contentos de participar e penso que tamén foi algo moi interesante ese intercambio que houve, non? Tamén ese sentimento mutuo que podemos compartir como lingua, cultura minorizada. Pois, bueno, foi algo bastante interesante. Nada, xa para rematar, porque non me quero estender, quería mencionar outros proxectos que tamén se leva a cabo dentro da CGB, que é a Ludotega, que é un espazo para que as crianzas galegofalantes ou as crianzas que nacen en Barcelona hoxe en día poidan ter un espazo onde medrar, onde relacionarse, onde aprender en galego con outras crianzas da súa idade que seguramente estén na mesma situación. Entón, bueno, tendo en conta que a lingua agora e sobre todo mañá, pois atender un pouco este aspecto pareceme fundamental. Penso que por aquí que se pode mellorar moito. Non sei como vou de tempo. Vale. Perfecto, pois entón simplemente quería destacar outro punto que tamén me parece importante dende esta idea tamén de facer cultura desde o exterior ou de facer país dende o exterior, que tamén é o feito de reivindicar a cultura propia, pero tamén entendendo e integrando a cultura de orixe. Creo que tamén desde esta vía de irmandade e de empatía que se pode conseguir moito, e máis nunha situación como a de Cataluña, que en moitos aspectos pode equipararse á galega, en outros non, pero en moitos sí. Entón, bueno, pois é certo que dende a CGB tamén intentamos, como asociación do barrio de Gracia que somos, pois promover esta integración, tanto na cidade como no barrio, e, bueno, pois mostra diso é a participación que acostumamos a facer nos últimos anos na Rúa do Entroido. Destacar que este ano xa é o segundo consecutivo, se non me estou equivocando, que recibimos un premio. Este ano pasado a Rúa, o disfraz así da comparsa iba sobre Altri, sobre a fábrica de macrocelulosa, recibimos o premio á sátira, así que, bueno, aí quedou. Recibimos tamén, vimos de recibir este mes pasado, un premio honorífico da Vila de Gracia, que é o barrio onde nos ubicamos, pola nosa actividade no barrio, pola nosa actividade coa veciñanza. Entón, bueno, simplemente destacar estes dous feitos que penso que demostran esta vontade de integración e de aceptación e de irmandade coa cultura que recibe. Gracias. Bueno, pois fixémolo moi ben de tempo, maravilloso. Non sei se, creo que nos podemos permitir incluso unha quenda de preguntiñas. Se tedes algunha palabra, tedes voz, tedes tempo, tedes gana, pois podedes preguntar calquera cousa. Totalmente, por poñelo marco. Temos como media hora agora, antes da pausa para o café, hai un café abaixo, entón, sí, eu como que traería un pouco esta consciencia, non? Son tres grandes temas, cultura, acción exterior, comunicación, experiencias inspiradoras, e dende aí agora sería o momento como de preguntar se hai algunha dúbida, algo que vos interesa explorar un pouco máis, e tamén vos convido a poñer un pouco a mente de que nos están a falar estas experiencias, non? Que está a pasar, que pode pasar máis, que precisamos que pase para seguir impulsando, dende aí, non? Un pouco tamén en chave de creativa e de proposta e de seguir sumando ideas. Grazas. Eu teño varias preguntas. A primeira para Carlota, non, para Carlota non, para Ana, perdón. Moi concreta, que se tedes algún tipo de axuda de algunha administración pública, se non o tendes,
si é porque non queredes, ou mellor non vos interesa como asamblea, ou como está esta cuestión. Só deixo unha reflexión, cando falabas de vencellar, digamos, a presenza do galego a outras linguas, en comunidades tan multilingües como pode ser Cataluña e especialmente Barcelona. Estaba un pouco a lembrarme a experiencia que nos contou aquí nunha sesión anterior Alberto Pombo, que está nun Instituto da Coruña e que tamén, grazas á música e demais, está conseguindo agrupar alumnado de procedencias moi diversas que atopa no galego precisamente ese punto de unión e esa, digamos, ancoraxe identitaria. Isto para ti despois. Sí, pois respondendo á tua pregunta sobre o tema do financiamento, a verdade é que é un tema bastante central na CGB, porque precisamente o feito de que da súa creación naceu como rexeitamento a depender de ningún tipo de financiamento público, especialmente da Xunta de Galicia. Por experiencias, por un pouco a deriva que viñeron tomando outros centros galegos que había e sigue habendo na cidade, que dependían en gran parte das axudas, e dependen, debo dicir, hoxe en día das axudas deste organismo público, e que, que non acababan tendo a deriva que ese colectivo pensaba que debía ter. Entón, no 2012 nace como alternativa a isto e nace dende unha consciencia moi clara de que rexeitábamos todo tipo de financiamento público, todo tipo de subvención e todo tipo de axuda. Foi así ata este ano, no cal se debatiu, foi un tema que trouxo ademais moito debate. Entón, debatiuse, é un tema que por estatutos non estaba explícitamente prohibido, pero sí estaba suxeito a votación por todos os membros da Asamblea e a consenso. Entón, o que se debatiu foi a aplicación a unha axuda moi concreta, que ademais é do distrito de Gracia do Concello de Barcelona, quer dicir que nin sequera depende dun organismo autonómico. Foi unha axuda moi concreta para organizar esta festa, o Primavera Son, que expliquei antes. Entón, debatiuse e finalmente a resolución saiu que sí, e podo afirmar que esa é a única axuda a nivel económico que recibimos por parte de calquera entidade externa en todos estes anos. Entón, a situación está un pouco así e quedou un pouco o tema en que se xurdise outra oportunidade, outra subvención moi concreta que se podería optar, o proceso sería o mesmo. Tería que seguir unha votación e ser aprobado por todos os membros da Asamblea. Eso en canto á primeira pregunta. En canto á segunda, sobre o que falabas da lingua vehicular, sí que é algo moi interesante porque penso que como explicabas, pois en Barcelona, sendo un contexto tan extremamente multicultural, que parece que seguirá sendo así durante os próximos anos, é certo que o catalán nas escolas públicas funciona como lingua vehicular, como lingua de unión, en moitos barrios. Casi diría que nos barrios máis multiculturais é onde máis pasa, porque as crianzas falan a súa lingua materna, pode ser moi diversa, entón, cando chegan á escola, o castelán realmente está relegado a un segundo plano, e o catalán, digamos, que é a lingua vehicular. Quizáis nas comunidades ou nos barrios onde tradicionalmente hai máis familias de orixe catalá, pois pasa un pouco o que pasa aquí en Galicia, que, por desgracia, nas cidades a lingua vehicular parece que é o castelán. Entón, é algo bastante curioso, a verdade, de anotar. En canto ao galego, é certo tamén, algo que comentábamos antes cos compañeiros, antes de empezar, que hai un pouco esta broma de que na CGB somos cuna de neofalante. E é verdad, porque hai moita xente que ven a Barcelona e que non falou galego na vida, e que de repente chega a Barcelona e di, pois que gran día hoxe para aprender galego. E realmente é un fenómeno que cada vez se repite máis, que pasa moito, e que, tamén pode ter
penso que ver non con todos estes prexuizos que hai de falar galego nun espazo no que, bueno, pues, persoa que foi castelán falante, perdón, toda a vida, e de repente falar galego dun día para outro, pois, bueno, entendo que se estás en un contexto igual diferente, con xente que non te coñece, pois, bueno, que pode ser como máis fácil non dar este paso. Entón, bueno, a verdade é que é algo bastante curioso e interesante, sí, sí.